A rodaxe da Estación Violenta está chegando ao seu fin, pero antes de rematar o traballo, parada en Pontevedra, no Mercado de Abastos. Unha película dirixida por Anxos Fazáns e protagonizada por Alberto Rolán, Nerea Barros e Xosé Barato, unha longa metraxe da novela de Manuel Javois. A idea efectivamente foi do produtor levar a novela ao cine. A min chégame xa a Estación Violenta como proxecto cinematográfico, descubro a novela como idea para ser levada ao cine e iso me enamora porque a novela é maravillosa, pero sobre todo ten un montón de enerxía e os personaxes son unha base maravillosa para traballar e adaptar a cine. Pontevedra ten un papel moi importante nesta película, aínda que a directora ten claro que o texto orixinal de Javois é un punto de apoio, nada máis. Agora estamos metidos de pleno na rodaxe, levamos 3 semaniñas, esta é a última, e aquí no Mercado de Pontevedra pois imos gravar unha esceniña da peli, preto do final da película, no que, bueno, queremos utilizar a vida toda que ten o mercado e a praza para utilizalo de contraste cos personaxes que están nun momento un pouco complicado e de crise, entonces por eso decidimos virnos aquí a este lugar. A Estación Violenta será a primeira adaptación ao cine dun libro de Javois e a primeira longametraxe dirixida por Anxos Fazáns, un traballo que agardan poder presentar ao longo do 2018.